Preto de 15.000 galegos sofren dano cerebral adquirido, una enfermedad de con forte impacto social e económico no ámbito familiar. Casi o 90% de los casos producense por hemorragias cerebrais en pacientes mayores de 65 años. Tumores, accidentes vasculares e traumatismos son as principais causas do dano cerebral adquirido. Os traumatismos son os que teñen un maior impacto no enfermo, afectan os pacientes máis novos e implican maiores discapacidades. As causas máis comuns, accidentes laborais e sobre todo de tráfico. La familia cuando llega aquí viene en una situación que de un día para otro le ha transformado toda su situación. No hay un tiempo de preparación como puede ser en otro tipo de enfermedades. Con lo cual no están adaptados. Julio coñece ben como é convivir coa enfermidade. Hai ano e medio un accidente de moto causou a súa muller unha lesión cerebral. Ser unha persona vital, alegre, bueno, en fin, tiña seus plans feitos, a familia, claro. E agora pois cambiou totalmente porque, claro, ela non se vale para o máis mínimo e, bueno, a vida cambiou o 100%. A súa recomendación a outros familiares que se informen e que non perdan a esperanza. Hai moitos casos cun final feliz.